Valencia. Cobro de ayudas na metade de tempo. En Galicia, ninguén debería ter que elegir nunca entre manter o seu traballo ou atender os seus fillos ou os maiores con dependencia. Quero ser presidente de Galicia para cumplir esa lei, por eso a votamos. E por eso comprometemos no primeiro ano de legislatura concretar un plazo máximo para cobrar as axudas de dependencia. Amigos, nós nos presentamos cun manifesto, nos presentamos cun programa e nos presentamos cun contrato. Eu si podo garantir que si decepciono como presidente, si o meu goberno non funciona como esperamos que funcione, si Galicia presenta peores resultados despois de 4 anos, eu non vou a pedir unha segunda oportunidade.